Xornada de contrastes para os equipos da terceira federación. O Boiro segue lanzado cara aos postos de ascenso tras unha nova vitoria, mentres que o Noia suma un empate que sabe a pouco na loita por saír do descenso. O Boiro confirma o seu gran momento tras sumar a cuarta vitoria consecutiva. O conxunto de José Tizón impúxose por 1-2 ao Atlético Coruña Montañeros, nun partido moi serio dos boirenses que ratifican así a súa candidatura a xogar a fase de ascenso. Os barbanzans saíron decididos dende o inicio, presionando arriba e dominando o xogo. Samu Araújo adiantou a Boiro no minuto 11 cun bo remate tras un centro pola dereita. Xa na segunda metade e despois do empate local, a fortuna sorriu aos visitantes cun gol en propia porta de Alejandro Varela, que puxo definitivo 1-2 no marcador. No Julio Mato, o Noia sumou un punto no debut de Luis Bonilla no banco, nun encontro sen goles pero con emoción ata o final. O gardameta Brais foi o gran protagonista ao detir un penalti no minuto 88, que evitou a derrota dos noieses. O partido foi entretido con ocasións para ambos equipos. O Noia tivo fases de dominio, especialmente na primeira metade, mentres que o Silva medrou co paso dos minutos e buscou o gol a balón parado. No desconto, os locais tamén tiveron a vitoria nas botas de Regueiro, pero un defensa visitante salvou sobre a mesma liña de gol. Con este empate, o Noia continúa en postos de descenso, mentres que o Boiro mira cara arriba con ambición e confianza.